State, e se chama así precisamente porque é o contrario do Warfare State. Os verdugos, quen decide, quen executa, cantos son? Non queremos saber cantos son para facer unha lista, a mellor para mencionalos a pé de páxina, pero insisto, sabémolo xa. E se hoxe vos pregunto, seguro que con todas as que estáis aquí, se vos pregunto nomes de verdugos, entre todos sacades a mitad dos que houve en Pontevedra. Seguro. Porque o sabedes. A cuestión non é sabelo, nin publicalo. A cuestión é que información nos dá iso. Porque o que nos interesa saber é cal foi o comportamento da maioría. É dicir, nos importa saber por que pasou. É dicir, como é posible que nunha sociedade onde había un señor que se chamaba Montero Ríos, culto, que era capaz de controlar a todos os curas de Santiago, sendo anticlerical, como nunha sociedade que funcionaba sobre parámetros dese tipo, se produciu unha matanza como a que se produciu? Eso que temos que explicar. Porque non era porque se volveran todos tolos, nin por rencillas, nin por ideas, porque esas ideas estaban aí desde moito antes, e por algunha outra razón. E nos interesa ver cal foi o comportamento social da maioría social frente ao golpe, que son cousas que agora tamén estamos indagando, non? E unha das cousas que vemos, por certo, é que non había tal apoio, non había unha enxurrada de voluntarios, pero todo o mundo traballa con que sí. E os libros que teñen éxito son os que intentan demostrar que había moitos voluntarios que apoyaban o golpe de Estado e que se apuntaron ás milicias requetés, e non é iso que nos vemos en Galicia, desde logo. Pero creo que tampouco no conxunto do Estado. E nos interesan os salvadores, e logo explicarei o que son. Os salvadores son eses bons samaritanos que primeiro que ninguén ve a literatura e que están nos soldados de Salamina, no caso dun soldado republicano, e que están no lápido carpinteiro, no caso de un guardia civil. Pero claro, cando un mergullas en toda aquela época, eu desde logo que atopo son salvadores por todas partes. O que máis atopo son salvadores, pero si cambio de paradigma, si sigo no paradigma herdado, non vexo máis que víctimas e verdugos, que non sei quen son, porque xa sabemos quen son, non? Os militares, Franco, os franquistas, incluso os franquistas antes de que houbera franquismo, que esa é outra. E nos temos que facer preguntas que a mí me insisten constantemente. É dicir, que pasou entre o ano 1923 e o ano 1936? 13 anos. Pero que no ano 1923 Primo de Rivera fala co rei, saca un bando e dá un golpe de Estado. Xa está. Iso non é tradición, non é a tradición golpista, non había un golpe desde o ano 76 e aquel fora moi débil, ademais. E no ano 68 houbera unha revolución e o último golpe fora casi 80 anos antes. Non, o golpe de Primo de Rivera foi un golpe da nova xeira dos anos 20. Pero que un dictador represor, que negocia co UGT, pero que dimite no ano 30. Vos imaginades a Franco dimitindo? Bueno, é un dictador que dimite no ano 30, porque non ten apoios. E no ano 31 dimite, abdica o rei. El dá unha explicación, que é porque non quere unha guerra civil, efectivamente. E todo o mundo deduce, claro, porque iba a se producir xa, iba a haber unha guerra civil. Por eso non... Non, a cuestión é, por que dimiten nese momento? Por que non utilizan os recursos que teñen, nin Primo de Rivera nin o rei, para evitar dimitir? Porque logo, como non evitaron dimitir, os seus herdeiros tuveron que dar un golpe de Estado no ano 36. Poderíamos decir. No ano 32, máis cerca ainda do 36, Sanjurjo, un general da vella escola, moi enfadado coa política religiosa, dá un golpe de Estado en Sevilla, o día de San Lourenzo. Sacan os tipos pola rúa e dice, golpe de Estado. Non o fusilan de milagro. Mandaron para... xulgárono, aquilo non tuvo ningún tipo de éxito. No ano 34, hai unha enorme represión no proceso revolucionario de outubro. Pero tampouco se fixeron co poder. A cuestión é que pasou. Que é o que cambia? Cambia moitas cousas. Porque tamén nos temos que preguntar que cambia entre Mussolini no ano 22 ou Salazar nos anos 20 e Hitler no ano 33. E que pasa entre Hitler no ano 33
e a noite dos cuitelos largos no ano 38. E, curiosamente, isto nos leva á excepcionalidade, porque a excepcionalidade, efectivamente, existe no caso español, pero a excepcionalidade española cada vez estou máis convencida que se chama precocidade. A ver, hai dúas excepcionalidades no caso español. Unha, na que traballou moito Ismael Saz, que é a continuidade da dictadura que é inexplicable. A continuidade da dictadura hasta o ano 75. É dicir, aquelo que todos decimos, que ao final morreu na cama. Efectivamente. E iso, morreu na cama e morreu con todo atado, como estamos vendo. Atou canto quixo. E era verdade que atara. Por lo tanto, a primeira excepcionalidade é a duración e a supervivencia do fascismo dos anos 30, despois de que en 1945 fora derrotado o fascismo. O único fascismo que continúa, e aí, o sinto polos colegas portugueses, en fin, aquí en Pontevedra tuvemos unha vez un debate entre portugueses, italianos e nós, e aínda que os portugueses insistían que o deles era fascismo, os italianos, protagonistas da palabra, explicaban que non se parecía en nada ao caso español. ¿No? Pero, efectivamente, como se mantén ese fascismo despois do ano 45? Portugal non é o mesmo. Portugal é aliado dos aliados durante a Segunda Guerra Mundial. Antixermano e pro-británico. Efectivamente, é unha dictadura que abandona todas as componentes do fascismo que nunca tuvo, igual que nunca tuvo unha guerra civil, que existían, como existía en toda Europa, en Noruega, no Reino Unido, donde cambiaron un rei, nada menos, porque era fascista, non porque se quixera casar con unha señora divorciada. É dicir, os anos 30 son moi complexos e hai fascismo en toda Europa. Unhos o resolven dunha forma e en todo o mundo, e outros o resolven doutra. Pero, curiosamente, aquí non había tanto. O problema é a supervivencia do fascismo convertido en franquismo. Non? E a outra excepcionalidade, que xa avanzaba antes, é a precocidade do plan de exterminio ligado ao golpe de 1936. Como unha forma, non utilicei esta hora a palabra porque é unha calificación xurídica, como unha forma de xenocidio, nunca recoñecida, efectivamente. Non atoparedes ningún tratado de socioloxía, nin de historia, nin de estudios de xenocidio que fale do caso español. O cal, moitas veces é arguído como unha proba de que isto non foi un xenocidio. A min non me interesa a calificación xurídica, me interesa metodolóxicamente, conceptualmente, digamos, para traballar e para cambiar de paradigma o concepto. ¿No? Se observamos o proceso que Paul Preston, despois de estudialo 30 anos, acaba de publicar un libro, como sabedes, no que lle chama Holocausto. Claro, se vais ao dicionario veredes que o Holocausto é grande matanza de seres humanos. É bíblico. E isto foi unha grande matanza de seres humanos. Chama holocausto, non lle chama xenocidio, efectivamente porque a calificación xurídica é diferente. Pero xa vemos que unha persona que estudiou 30 anos e nunca lle chamou desa forma, hoxe, desde o Reino Unido, xubilado, cambiou de paradigma. Ele xa cambiou de paradigma, xa lle chama de outra forma. E o que coñecía e non sabía organizar, hoxe, en parte tamén, por certo, gracias a nós, gracias a que un colega do departamento e deste grupo de investigación que se chama Antonio Míguez traballou nesta lógica e estuvo con ele en Londres na London School of Economics, bueno, pois a mí ninguén me quita da cabeza que algo tuvo que ver con que ele avanzara nesa idea. Non falo do concepto de Lemkin, nin dos xuicios de Nuremberg, nin de como se califica naquel momento, nin dos acordos da ONU, nin de por que a Unión Soviética di que o xenocidio por razóns políticas hai que excluílo. Non falo de nada disso. Pero o certo é que se observamos o proceso como un proceso xenocida, vemos novas perspectivas. Ainda que só se llame metodolóxicamente. Non digo que o sexa. Novas perspectivas na lógica dun crimen contra a humanidade na época dos crímenes contra a humanidade. É dicir, hai un plan de exterminio? Sí, claro que hai un plan de exterminio. Sobrevido ao fracaso do golpe. Hai unha vontade e unha posibilidade de exterminio? Si conocedes, e non vos vou a relatar agora, as directrices de Mola respecto do que hai que facer contra quen se resiste ao golpe de Estado para empezar nos cuartéis, e así o fixeron,
almirante de Ferrol, capitán xeneral da Coruña, comandante da brigada. Claro que había un plan, había unhas directrices e, además, son executadas. E as persoas que non atenden á lógica dese golpe son xulgadas sumariamente e executadas inmediatamente. Os seus superiores. Hai un problema sempre neste asunto que é a definición do grupo exterminar. É dicir, quen é o grupo exterminar? Cal é a identidade do grupo exterminar? E aquí eu creo que digamos, a definición é bastante clara, non? Quen ten o poder, quen pode resistir ao golpe, militar ou políticamente, e quen pode recuperar o poder republicano. O sea, quen está en condicións de manter, reter, combater ou restituir o poder republicano. E non hai ninguna dúbida de que esa é a lógica, esa é a identidade dos executados nos primeiros momentos. O franquismo non é o golpismo. Estamos falando do golpismo, non estamos falando do franquismo. Estamos falando de en que consiste o golpe de Estado e como a lógica do golpe de Estado dura hasta decembro, como vos decía antes. Non procuran o exterminio de todos, pero que o exterminio de todos é algo impensable. Tamén na Europa do xenocidio é algo impensable. Tampouco hai unha identidade xudea. Os xudeos son alemáns. Quen di que son xudeos son os nazis. Son os que convirten en xudeos os alemáns que xa non son xudeos, ou os franceses, ou os italianos, porque o levan no apelido, ou nun recordo que teñen na alacena, ou... Desde logo, Marx sería executado, sería gaseado, ¿no? Como tuvo que, digamos, acabar como acabou Walter Benjamin. Son os perpetradores, polo tanto, os que definen a identidade. Xenocidio non implica, ademais, o exterminio de todos. Só no caso nazi e a partir do ano 41. E cando se define a solución final. Eu creo que isto sabémoslo ben hoxe. Só a partir dese momento. É dicir, cando as forzas policiais alemanas non son capaces de matar máis xudeos en Ucrania, porque hai demasiados, e iso afecta a moral, e nin siquiera eles, a pesar de que nos conte Hollywood, están preparados para matar a tanto xudeo, diseñase a cámara de gas, a técnica e a tecnoloxía posible para buscar a solución final. Que tampouco é a solución final, porque utilizaron a moitos xudeos, como sabemos, non? Insisto, exterminar na Europa do século XX é difícil incluso para os nazis. Por lo tanto, non busquemos o xenocidio, o plan para acabar, no caso español ou no caso galego, ou en Pontevedra, non o busquemos na procura de exterminar a todos os esquerdistas, a todos os de izquierda republicana, a todos os comunistas, a todos os socialistas ou a todos os galeguistas. Non vamos a topalo. Por lo tanto, eliminemos esa parte da discusión. O golpe de Estado continuado, e aí está a precocidade do caso español, emplea procesos sumarísimos, aplica o bando de guerra, utiliza o paseo, a lei de fugas, que xa era unha institución anterior, por certo, creada nas folgas de Barcelona de principios dos anos 20, pero tamén podemos ver ese plan de exterminio, como vos decía, na actuación dos propios cuartéis. É dicir, todos os superiores e todos os inferiores, incluído o primo de Franco en Marrocos, incluído o alto comisario de Marrocos, todos os xenerais que non aceptaron a lógica dos golpistas, que normalmente, como ocurriu tamén, por certo, en Grecia, e como ocurriu en Portugal, e como ocurriu en todos os golpes de Estado, nunca son os xenerais. Os golpistas sempre son coronéis, tenentes coronéis, comandantes, como moito. Tamén neste caso. Non vos deslumbredes por Franco. Franco sabía moi poucos. Xenerales de alta graduación, naquela... Había moitos, algúns xubilados, por certo, pero en activo había moi poucos. A actuación da columna de Yagüe, a actuación das columnas carlistas en Navarra, na Rioja, como estudia moi ben Carlos Gil Andrés, en Donosti, en toda Guipúzcoa, son a lógica que en Galicia non coñecemos porque, digamos, o aplastamento foi en 2 semanas, non? Pero foi a lógica mesma dese golpe de Estado permanente, executando a todo o que ten o poder, tiña o poder, pode conservar o poder ou pode recuperar o poder.
Podemos falar, bueno, e logo están as leis, xa mencionei, de persecución do ano 38, as novas leis do ano 39 e as leis que duran e se executan hasta o ano 45. Todo cambia a partir do 45, porque para o réximen hai algo máis importante que matar contrarios, é supervivir. Sobrevivir, e a coalición do réximen está disposta a facelo, e faino. E máis o fixo, digamos, se me permitides, aplicalo con moita inteligencia ata a consunción do dictador. Podemos falar de exterminio, podemos falar de limpeza política, podemos falar de violencia política, de holocausto, como fai Paul Preston, de práctica xenocida. Eu non o utilizo. Aquí fixe un ensayo simplemente para facernos pensar a todos, ¿no? Pero o meu colega Antonio Míguez sí que fala e escribiu, incluso ganou un premio nesta cidade, falando de práctica xenocida. E, desde logo, podemos falar de crimen contra a humanidade, independentemente da cualificación xurídica de Garzón. Non me concerne a min esa cuestión, insisto, os historiadores e as historiadoras non somos xuíces. Pero somos nós, eso sí, que empoñemos nome ao pasado. E temos que intentar poñerlle o nome máis adecuado. Non só poñerlle o nome, digamos, a mí me interesa en canto que leguemos como coñecemento, pero tamén me interesa, como vos decía hasta agora, en canto a definir novas ferramentas conceptuais e novas ferramentas metodolóxicas para poder entender o que non entendemos e ver o que está detrás do que nos enseñan. En todo caso, que nos sirve represión. Hai pouco nun coloquio en Madrid sobre este tema, precisamente, e como chamarlle ao proceso, e contra o criterio do meu colega e compañeiro Xulio Prada, que insiste, e eu creo que, en fin, o argumenta ben. A represión faina un Estado. Pode ser lexítima ou ilexítima. E o franquismo acaba facendo represión. E é un concepto confuso e histórico. É un concepto confuso e histórico. E é un concepto inútil e ahistórico. E explico por qué. É un concepto que está no paradigma franquismo-antifranquismo. O concepto de represión pasa a historia a finales do franquismo. Cando que hai represión, claro. O que hai un réximen cunhas leis que son aceptadas polo Colexio de Abogados, por todo o mundo, polos franquistas, polos antifranquistas, son as leis nas que hai que desenvolverte, porque, non esquenzades este concepto, aquilo é un Estado de Dereito. A dictadura franquista empeñase en ser un Estado de Dereito. Non o é, por orixen, pero quen o recorda? Aquelo é represión. Cando os primeiros historiadores xóvenes empezan a traballar sobre a matanza de seres humanos, falan da represión franquista. Non hai represión franquista en agosto do 36 en Pontevedra. Franco non é nin siquiera o generalísimo, nin siquiera o xefe do goberno do Estado, que logo se convirte en xefe do Estado. É un general que está en Canarias que pode acabar sendo o que mande, pero nada máis. Hai unha lógica previa, e que non é franquista, que é fascista, efectivamente. É a lógica do tempo, é a lógica da época. É a lógica daquel tempo histórico. E aí está a precocidade do que se fai aquí. 2 anos antes do Kristallnacht, 2 anos antes de que persigan xudíos e maten a 100, en toda Alemania, aquí están perseguindo a xente matándoa. 2 anos antes. A precocidade moitas veces impide catalogar, ¿no? Porque é un fenómeno raro, excepcional, porque é previo, porque é anterior. En todo caso, represión non é. Represión é o que sufristes moitos de vós, e moitas de vós, que militastes no antifranquismo e sufriste represión. O que pasa neses meses é outra cousa. Históricamente é outra cousa. O tempo é outro e estamos antes de 1945, non me cansarei de repetirlo. A singularidade do noso pasado incómodo, polo tanto, é que é pioneiro, seguramente, e que ademais é un modelo. Un modelo que asombra aos que están ali. Os italianos asómbranse do que fan os golpistas españois. Os asesores alemáns asómbranse do que fai Yagüe en Extremadura. Eles nunca farían eso en Alemania, porque aínda nunca o fixeran. Farano despois, pero non o fixeran aínda. Farano no contexto da Segunda Guerra Mundial, pero non o fixeran aínda. Aquí sí. E logo asombra, e aí está a derivación, nas ciencias sociais da posguerra mundial, asombra antropolóxicamente. Entón parece un problema destos del sur, ¿no? Un problema antropolóxico, un problema de Carmen, de Bizet. E así como trata unha gran parte da historiografía liberal anglosaxona.
desde un punto de vista antropolóxico, además pola potencia da antropoloxía na posguerra. Cuarto, e vou acabando xa, hai un principio básico para establecer un novo paradigma, e é que a vida humana ten o mesmo valor daquela que hoxe, no bando rebelde, no bando dos golpistas e tamén na zona republicana. Se aceptamos eso, eliminamos unha parte do debate de si era xustificado ou injustificado, de si uns mataron máis ou mataron menos. E, ademais, aseguro-vos que, sin entrar en detalles, gana a legalidade republicana. Se aceptamos isto, claro. Se empezamos a justificar que os de Paracuellos, bueno, en realidad, había que facer algo con eles, entonces perdemos o norte. Porque aquí tamén hai precocidade nas solucións estalinistas. Antes dos procesos de Moscú, aquí hai xentes que logo actuarán nos procesos de Moscú con solucións que van a afectar ao traductor de John Dos Pasos, que era un compostelano experto en ruso, ou a Andriu Nin, ou a outros, en maio do 37, por exemplo, ou a vez que os procesos de Moscú, en realidade. E tamén hai unha lógica de combatir o enemigo de clase pola vía de liquidalo, que era minoritaria, pero que estaba aí, pero que en todo caso non era unha práctica xenocida. En quinto lugar, gustaríame decir que non sirve a explicación xenética para 1936. É dicir, temos que eliminar ese xenetismo historicista de que o conflicto entre militarismo e civilismo, a violencia previa, os antecedentes, o desorden da República, o sea, que todo o que pasa no 36 está inscrito na historia. Non hai nada inscrito na historia. O que acontece, acontece. E hai que explicalo, pois sí, desde logo cos antecedentes, pero nun momento como a Europa de entreguerras hai que explicalo naquel momento, e nas lógicas daquel momento. E hai que ver quen eran, insisto no que decía antes, por qué, para qué, cantos, como. Só a explosión do acontecemento permite entender o noso acontecemento, e só o fracaso do golpe de Estado permite entender os resultados. Pero, ollo, os golpistas sabían o que iba a pasar. Por eso estaban dispostos a actuar, como dice Mola, con extrema violencia contra o que se resista. Sexa almirante, capitán general ou peón de albañil. Por lo tanto, a explicación contextual eu creo que nos falta bastante e é unha das que temos que incorporar. Pensade que estamos no tempo do fascismo, estamos no tempo da conquista violenta do poder e do Estado. Así se chamaba o libro de Ramiro Ledesma, La conquista del Estado. E o exterminio para logralo é un medio necesario. E se é necesario, faise. E foi o que se fixo. Os golpistas, os militares, eran absolutamente conscientes da súa ilegitimidade e de que aquilo non tiña marcha atrás. O sea, era un golpe de Estado en estado puro. E sabían que era ilegítimo. E sabían que o bando de guerra que les aplicaban aos demais lles iba a ser aplicado a eles. E non iba a pasar seguramente o que pasou no 32 con Sanjurjo, que lle foi conmutada a pena de morte e encima mandaron ao exilio. Solo desta forma, solo si eliminamos a explicación xenética, entenderemos que os leais, desde logo os poderes leais, pero tamén a sociedade da época, non sabe o que se lle ven encima. Si vos repasades, si vos falades coa xente que viviu aquelo, e non lles preguntades pola guerra, sino polo que facían antes da guerra, non entendedes nada. Porque iban ás festas, iban aos bailes, pegábanse cos outros, pero xa meu pai andaba con pistola nos bailes. Vos contarán, no século XIX. Outra coisa é que todo adquire un sentido cando hai que explicar o difícil e o inexplicable, que é esa gran matanza de seres humanos. Entenderemos, por exemplo, a frase de Casares Quiroga, que lle fixo pasar tan mala historia. Vos sabedes esa frase de Casares Quiroga cando sale das Cortes na noite do día 17 de xullo e os periodistas lle dicen aquelo de parece que hai movimento de tropas, de que se están levantando as tropas en África. E ele dice que la frase lapidaria, que sempre o perseguiu injustamente, pois que se levanten, que eu voume dormir. Esa foi a súa frase. E aquelo convertiu no típico señorito indolente da Coruña que non foi capaz de reaccionar a tempo a pesar de ser o presidente do goberno. Por certo, culpa que tamén leva que fora pouco antes alcalde desta cidade, Viviano Fernández Osorio Tafal,
que era subsecretario de Gobernación. Por que dice el eso? Porque non se imaginaba tal cousa. E que era inimaginable naquel contexto e naquela sociedade. Como sempre, a literatura nos axuda a ver o futuro ou a ver antes as cousas que non vemos, non? Por eso sempre estamos aí con Walter Benjamin, que nos anticipou casi todo, ou con Primo Levi, non? Las bicicletas son para el verano é unha obra de teatro de Fernando Fernán Gómez que sí viviu aquelo e que explica todo o tempo que ninguén esperaba aquelo. O explica na obra de teatro, o explica no libro, o explica na película. Si repasades, e non me vou deter, o que pasou en Ferrol e como se rinde o Concello e o seu alcalde, armado hasta os dentes, con 200 militares e ametralladoras, como se rinden os barcos, os únicos barcos que teñen poder de lume, que son os que están na ría, e que son os que poden disparar, e non o fan, que son leais, porque non se lles ocurre disparar aqueles barcos contra a poboación civil. É inimaginable pensar que van a disparar aqueles canóns contra a cidade e contra os seus superiores, ou contra a comandancia militar, ou contra a capitanía, e ríndense, con as condicións que non son cumplidas, evidentemente. Ninguén imagina que os van a fusilar. Se lees os procesos dos xefes militares, vos daredes conta que non son capaces de entender, incluso no proceso, que aquel fiscal está disposto a que se aplique a pena de morte. Non poden imaginar tal cousa, porque o que se está producindo é un paso que nunca se dera. Non está inscrito en nada, salvo en Kafka, tal vez. E logo, a frase máis repetida en todas partes é aquela de isto non pode durar. O sea, se repasades todas esas películas e todas esas literatura da Guerra Civil que digamos, recolle os acontecementos, os momentos e as expresións normales, sempre se repite o mesmo. Sexto e último, a mí o que me interesa é a humanidade no medio da masacre. O que me interesa é indagar e plantexarme, e xa está plantexada, a hipótese de en que medida hai humanidade no medio da masacre e en que medida esa humanidade é mayoritaria ou minoritaria. É dicir, como se comporta o conxunto da poboación. Son delatores, chivatos, executores, asesinos ou non? Esa é a pregunta que nos temos que facer. Porque xa sei que tedes unha resposta para esta pregunta, pero tede por seguro que non é acertada. Eu, desde logo, non teño resposta. Eu teño a pregunta e me gustaría traer boas noticias do pasado, pero non estou seguro de que poida traelas. Creo que sí. A impresión é que sí. A impresión é que poucos perpetraron, poucos aceptaron as matanzas, e a verdade é que, en fin, podería darvos algunhas referencias indirectas e non constatables, pero sobre todo, bueno, a verdade é que pelexar contra a idea adquirida é complexo, e iso hai que perder o tempo, utilizar fontes e demostralo fehacientemente, e neso estamos. En todo caso, é importante reparar nunha cousa, no enorme esforzo do franquismo para implicar a todos e a todas. O franquismo pasouse 40 anos intentando convencer a todo o mundo de que todo o mundo ou era franquista ou tuvera algunha culpa na Guerra Civil. Pero non só aos contrarios, tamén aos propios. A identificación entre dereita e golpista, que hoxe é franquista, que hoxe ten todo o mundo neste Estado, é absolutamente construída polo franquismo. E vos podería poñer moitísimos exemplos. E algúns vos conocedes vos perfectamente. Esa idea, repito, de locura colectiva, de irmãos contra irmãos, de todos foron culpables, non foi posible a paz. Esa é a memoria que nos transmite o franquismo. Vivir, ser profesor de universidade no franquismo, ter un cargo, non digamos ser xuiz, era ser franquista. Cando o franquismo o único que pedía era non falar. Non falar. Non implicarse. Non significarse, que era o que nos recomendaban os nosos pais. Non te metas. Non te signifiques, non te impliques. Con eso chegaba. Podías chegar a onde quixeras. Casi, non? En fin, que superar a dialéctica franquismo-antifranquismo sin medo, incluso equivocarse, claro, de todo isto que eu vos digo, pois a mellor seguramente cometín moitos errores e hai apreciacións absolutamente incorrectas, non? Pero sin medo creo que é unha necesidade. E recordo
outra vez, que o deixara para o final, pois xa vos lo avancei, que o primeiro en facelo foi precisamente Jorge Semprún. Remato. Gustaríame traervos boas noticias do pasado. Parto, eu creo que temos que partir todos, de que é mentira casi todo o que nos contaron, e se non é mentira son verdades fragmentarias, e que a verdade dominante é manipulada, demagóxica e propaganda fundamentalmente franquista. Se trata de plantexar hipótesis a contrastar e introducir un novo foco. As boas noticias do pasado, e acabo con isto, son que eu creo que houve poucos verdugos na matanza, moi poucos verdugos. Era moi difícil matar a alguén coa cultura, a lógica e a experiencia que había na España de 1936. Claro que houve que non fixo, e sabemos quen foron, pero era difícil facelo e foron poucos. E normalmente moi novos. E houve moitos salvadores, en cambio. Houve moita xente, por todas partes, disposta a botar unha man, a evitar que o colleran. É dicir, que ese bon samaritano non é un, son moitos. E máis nada, moitas gracias. Ábrese o turno de preguntas. A mí me gustaría preguntar en dónde cree que se sustenta la base ideológica del fascismo. Del fascismo? Sí. A ver, isto está bastante estudiado precisamente non por min, pero sí por xente outra vez como Ismael Saz. Parece que é o único autor que cito, pero é o único que para min abre camiños, non? Se sabe desde hai moito tempo que hai dúas bases fundamentais, non? Unha é a nacional católica, é dicir, un catolicismo temeroso da Revolución Soviética, temeroso da descristianización, pero moi minoritario, que é, digamos, unha excrescencia da CEDA, ¿no? E unha parte minoritaria da CEDA que acabarán nas Juventudes de Acción Popular e en Acción Popular e en partidos moi minoritarios. É dicir, que, por decirlo de alguna forma, ese nacionalcatolicismo é, pois non sei como decirlo, da dimensión de Alianza Popular en 1977, parlamentariamente falando. E logo, por outro lado, no fascismo puro. E o fascismo puro ven de sectores que pensan, como Ramiro Ledesma e como Calvo Sotelo en parte, que hai que buscar outras solucións para incorporar as masas, igual que se está pensando en Alemania e en Italia durante a ditadura de Primo de Rivera, o pensan, pero non son capaces de executalo, porque non hai as condicións políticas nin a cultura política para facelo, non? Pero despois sí que vai haber, xustamente, é o fillo do dictador, que en forma, sacando de grupúsculos dun lado para outro, acaban formando o primeiro fascismo español, non? Xa hai fascismo en España no ano 22, Xa hai un periódico que se chama Camisa Negra, financiado por un sector da patronal, 1922, pero non prende, está aí. O problema é como se convirte eso en praxe e en acto. Entón, o que hai fundamentalmente é eso, o que logo se chamará nacionalcatolicismo, por un lado, e polo outro, fascismo. O que o cambia todo é a guerra. Pero quen amalgama todo eso é a acción do golpe, son os militares. Que logo necesitan, o sea, o que necesitan eles son, como se dice, son políticos. Eles necesitan políticos a partir de un determinado momento e empezan a... Ese desleixo da política que hai hoxe en España, en gran parte ven porque os políticos que tuvemos e que nos moldearon eran militares. E o seu principio era militar. E o político era o que levaba as culpas. Incluso no franquismo. As culpas eran dos falanxistas, que eran os políticos. Os demais eran técnicos, do Opus, ou católicos. Esa é a historia do franquismo. Ou os que tiñan o poder, que eran os militares, en última instancia. Sempre foi así. Sempre foi así hasta 1975. Estamos falando, polo tanto, de decir, ese nacionalcatolicismo, por exemplo, está moi presente no carlismo,
Claro, por eso as dúas milicias fundamentales desde o principio e as dúas bandeiras que forman as tres que temos en todos os concellos son a de Falanxe e a carlista. ¿No? Pero quen eran os carlistas en 1936? Un boticario de aí de non sei onde, non había tal cousa. Outra cousa que se convertiran en banderín de enganche e que Falanxe pasara de 35.000 afiliados a 600.000 durante a guerra. Pero fixadevos que as ideoloxías da dereita quedaron fora da guerra civil e os dirixentes da dereita quedaron fora da guerra civil. Gil Robles desapareceu do mapa. Reapareceu pois como abogado, é dicir, o gran líder da dereita da República, é dicir, a persoa pola que se fixo a Revolución do 34, porque non se quería que entrara no goberno, polo medo que estaba pasando en Austria con Dollfuss e ao Anschluss despois e ao que estaba pasando con fascismo en Alemania, se fixo unha Revolución do 34 para que non entrara no goberno Gil Robles. E Gil Robles reaparece no contubernio de Múnich e despois defendendo aos etarras do 69. Vaya líder da dereita. Era o gran líder da dereita. Era o que se presenta no ano 36. Todo eso queda absolutamente barrido pola guerra. Hai un libro, bueno, un libro que ahora non recordo o título, pero recordarei, dun dos autores do Cara al Sol, que fai que o que funda todos os mitos, absolutamente todos os mitos, Madrid de corte a checa, pero que non recordo o autor, seguro que alguén lle ven a cabeza. Agustín de Foxá. Así se traballa en equipo, así traballamos nós. Entre todos vamos sabendo. E el, nese libro queda tan claro que hai un antes e un despois. É dicir, que ahora mandamos nós, os novos que creemos, que sabemos cal é o futuro e como hai que construílo. E eses políticos de medio pelo, incapaces e cobardes, que non foron capaces de impoñerse nin de ganar unhas eleccións, son o pasado. Claro, pensar que toda a dereita aquela é o franquismo, eso é o gran éxito do franquismo. Incorporalos é o gran éxito do franquismo. E sobre todo incorporalos, digamos, encadealos á culpa. Porque cando falamos destos temas, o franquismo, a memoria do franquismo o que consigue é que alguén que é da dereita prefira que non se fale do pasado porque sabe o que pasou tamén. Aquí todo o mundo sabe o que pasou. Como explicas que alguén matara a outra persoa? Como explicas que nesta cidade levaran pola rúa a un catedrático do instituto que logo dirixiu o Museo do Pobo Galego casi como tonto de capirote? É mellor esquecelo. Todos queren esquecelo. E iso fixeron o 2. Fixeron o 2. O 3, o 15, o 20, da igual. Eso se ve moi ben no libro de Manolo Rivas, ¿no? E na película de Cuerda. Pero, ao final, a xente, eso foi o que pasou, máis ou menos. ¿No? Pero, cando lle berraban aquelo maestro, non creían neso. Estaban salvando a súa propia vida. Tiñan medo. Bueno, en fin, non era isto exactamente o que me preguntabas, pero... Hola, boa tarde. Vou coller así un poquinho o rábano polas follas. En fin, hai planteaxes moitísimas cuestións que, desde logo, non é no momento para debatelas, non? Pero si hai algo que, relativamente sinxelo, que me chama bastante atención, tendo en conta máis ou menos o que eu penso que se sabe, non? Sobre esa temática, que de que, digamos, foron poucos os asesinos, non? Eu tampouco teño resposta a esa pregunta, máis que, simplemente, pois, cuestións que un pode saber daqueles lugares nos que máis ou menos pois teño noticia de investigacións ao respecto, non? Pero que non son moitas, desafortunadamente. E, precisamente, de aí ven a miña pregunta. Por que o afirmas de maneira tan tallante, non? Porque o que sí, por exemplo,
sabemos que nas maneiras de matar, cando falamos da represión, digamos, pola brava, os paseos famosos, temos pois unha serie de indicios que sabemos que se mata non no concello, sino no concello de al lado, o mesmo a moitos kilómetros, non por esa razón que se dixo moitas veces para que non se a xente non recoñecer os vitimarios, que pouco lles importaba en aquel intre, sino para maximizar a dor, basicamente. E polo que eu sei, máis ou menos, temos en torno uns 2000 lugares de memoria, lugares onde aparecen mortos, simplemente, en cuestións de execucións pola brava, digamos, os fusilamentos xa estaba en claro quienes compuñan os pelotóns. Entón, tendo en conta eso, e tendo en conta, por exemplo, non sei, eu penso de onde eu vivo, en Cerdedo, podo contar hasta 10 persoas, con un concello tan pequeno como Cerdedo, que estuveran implicadas, porque eu entendo que está implicado os 5 que van a matar, claro, a mellor é un o que apreta o gatillo, pero os 5 son os que están ali. Entón, un mínimo de 10 persoas en un concello tan pequeno, se utilizamos unha simple multiplicación moi demagóxica, supoño, fora da realidad, por 315 concellos, non todos foron como Cerredo, evidentemente, pero outros moitos máis, nos daría bastante xente. E tamén nos daría, os indicios que podemos ter, mesmo seguindo o exemplo cerdedense, no ano 37 hai no menos que 60 afiliados a Falange en un sitio como ese. Bueno, non sei, repito, eu non teño respostas, pero quizáis me resultaría difícil ser tan tallante como a ti a hora de plantexar a pouca, digamos, extensión dos vitimarios. En troques, si estou de acordo contigo, de que si hubo moitos salvadores, eso sí é certo. Que houve moitos? Moitos salvadores, sí. Bueno, pois xa non é pouco. Bueno, Dionisio, como ti eu levamos moitos anos discutindo e compartindo, ti xa sabes que eu afirme categóricamente non quere dicir que mo crea, non? Entonces, insistir todo o tempo na cuestión da hipótese. É algo que hai que demostrar. Tamén dixen que hai que, efectivamente, temos unha información moi fragmentaria. Dixen que me gustaría traer esa boa noticia do pasado, porque eu creo que sería unha boa noticia. E, en todo caso, entrando neses números, que son perfectamente razonables, atoparíamos que son poucos, porque a cuestión é que pretenden que señan todos, é que, digamos, a maxia perversa da propaganda franquista e da súa construción da memoria do pasado é convertir a todos en culpables, por suposto tamén as víctimas, que eran os que máis culpa tiñan, pero tamén aos outros, todos foron culpables. En Ribadeo tamén me salen 10, e é moito máis grande que Cercedo. É dicir, eu levo moitos anos facendo algo que levo facendo desde hai 20 anos, é falar con todos os meus parentes cando están a punto de morrer. Que é cando de verdade dicen a verdade. Xa sei que pode ser moi unha deformación profesional, pero sempre cando me toca cuidalos ou atendelos ou estar con eles no hospital, aproveito para preguntarlles. E de verdade, e cando van moi maiores, aproveito para preguntarlles, porque cando sei que se sinceran. E de verdade que non me salen. É dicir, empezo do volumen que che din hasta os que son, empezas a descartar e non che queda. É dicir, para empezar hai moito lumping. Hai algúns que ordenan, hai outros que executan. E logo, efectivamente, están os pelotóns de fusilamento, que aí, é dicir, calquera que fale con alguén que foi chamado a filas nas primeiras semanas, sabe que chegabas a Cordel de Atocha na Coruña e o primeiro que facías era ver como fusilaban a alguén. E xa está. E non hai nada máis que falar. E se che poñían o fusil, tiñas que disparar. E iso contancho todos da mesma forma, non? Sabes ti, e aproveito para dicilo, que outra cousa que estamos intentando estudar son precisamente os soldados. Porque eses mapas que nos poñen sempre da Guerra Civil, non? Aquí triunfou o golpe en toda esta provincia e xa está. E todos os desa provincia apoyaron o golpe, non? E ademais foron os que foron á guerra e os que ganaron. Bueno, eso non é así. A eso que hai que deconstruir precisamente. En canto a cantos foron os verdugos de verdade, bueno, pois eu creo que non digo que foran poucos, digo que eu creo que foron poucos e que se focamos e empezamos a analizar, posiblemente atopemos que son moitos menos dos que creemos, porque 10 son moito menos que todos e son moito menos que todos os de dereitas de Cercedo. Eu creo que aí reside a cuestión precisamente,
Porque, tío dixeche, en cambio tes a percepción de que os salvadores foron moitos. Pois se os salvadores foron moitos, moitos foron asasinados, entre moitos, o outro quedan poucos. Mesmo coinciden salvadores con victimarios. No, ese é un relato absolutamente falso que me gustaría demostrar alguna vez que é falso. Os victimarios nunca son salvadores. Todos os salvadores que foron victimarios, e isto sí que o digo rotundamente, non como outro, todos os salvadores que no relato son, é dicir, todos os victimarios, todos os alcaldes, jefes locales del movimiento, alcaldes nos primeiros anos do franquismo, o alcalde franquista da localidade, sempre acaba tendo un relato de Salvador. Sempre. Claro, porque o construe. Porque se pasa 20 anos de alcalde construindo ese relato, facendo favores, desfacendo o que fixo. Claro que hai victimarios salvadores, claro, porque todo o mundo mira da familia. En Italia e aquí. Pero iso é outra cousa. Iso non é humanidade. Iso é comportamento doméstico. Son cousas distintas. Que ti salves ao teu parente, iso a patadas. A cuestión é cando salvas a humanidade, ao que non ten lazos de sangue contigo. O relato do Salvador que tuvo poder no franquismo, eu creo que é unha das grandes, tamén das grandes manipulacións do propio franquismo. E tamén o comprobei localmente. E además comprendo que é unha necesidade, que foi unha necesidade. É dicir, cando... hai pouco falei con unha señora que me decía, unha señora de 94 anos que me decía, claro, ti lles faz falar daquelo, ¿no? Ela tiña 20 anos, era filla dun carabinero, que se salvara de milagro, e non vou explicar por qué, pero de milagro, e que non lle dera un mando, pero el sempre foi republicano, a súa filla se chamaba Minerva, a outra, pero el salvouse, librou como puido, porque tiña moitos fillos, ¿no? Pero non fixo nada mal para un lado nin para outro, para entenderlo, ¿no? Pero o caso que esta señora me falaba e me decía, claro, é que cada vez que vexo ao fillo de fulano con neto de mengano, é que como iba a vivir a xente nas vilas e nos lugares si sabendo como sabían todos quen perseguira a quen? Claro, só cando lle provocas o recordo, efectivamente, acaba facendo a reflexión pública de anda que non me ten chamado a min a atención que o neto de fulano vaya coa neta de mengana que un perseguiu ao outro e non o matou de milagro, que tuvo que cruzar a ría a nado. Pero como convives durante tanto tempo con ese recordo? Que o olvido está cheo de memoria, efectivamente. E iso en calquera relato, se o provocas, acaba salindo, claro. E a necesidade de, digamos, de saber que aquel que che está facendo favores, que non é mal alcalde, que che amañou o camiño, que che limpou a cuneta, aínda que 30 anos antes ou 25 anos antes estuvera a punto de liquidarte, se te collía, eu eso conozo, non entre parentes non. Aí sí que é verosímil ese relato da salvación, pero a mí ese non me sirve. Bueno, xa que teño o micrófono, quero preguntar algo e, a ver, non pretendo molestar nin ser polémica, pero eu a conclusión que estou sacando do que ti estás planteando é que basicamente tivemos 40 anos de dictadura por estupidez e cobardía. É dicir, si realmente foi porque primeiro fomos estúpidos para darnos conta do que pasaba e logo cobardes para reaccionar como colectivo, entón igual sí que somos responsables como conxunto de todo o que pasou. Non sei, Faz moi ben facer esa pregunta, porque se sacas esa conclusión é que me expliquei fatal. O cal é posible, Quer decir que non... Efectivamente, se faz esa pregunta porque me expliquei moi mal. No, repite, por cobardía e por... Estupidez. É dicir, eu o que concluín foi que nun primeiro momento, en ningún momento medimos o que estaba pasando. E que no momento en que medimos o que estaba pasando, pese a ser máis, non tivemos por cobardía a capacidade de reacción realmente para opoñernos a eles. Faltaxe un dato fundamental, no que insistí moito, me parece, que estamos no medio dun golpe de Estado, que solo uns teñen as armas. Solo uns están dispostos a fusilarte. Os outros non. Si é o mesmo que lles pasou aos xudeos. É dicir, os máis listos, Einstein e algún máis, se marcharon rapidamente da Alemania. O resto seguiron ali.
vos non vos preguntades nunca que facían tantos xudeos en Berlín en 1942. Que facían ali? Por que non se iban? E que a normalidade anterior, o sea, eso só lo explica Walter Benjamin e só lo explica Kafka. É dicir, o que pasa é impensable. Aquí en todas partes. E o que digo é que o que está pasando aquí é igual de impensable que o que está pasando e que ademais pasa antes. Aquí non había aviso. E máis, por eso falei de Gil Robles. Había tanta prevención e éramos tan pouco estúpidos que o medo a que Gil Robles entrase no goberno era a proba de que isto se fascistizaba. E por eso, incluso xente que se presumía de liberal como Prieto, colaborou na revolta do 34. Porque estaban peleando contra o fascismo. O sea, claro que sabían o que podía ser, pero que ainda non fora. O sea, hasta que se tira a bomba atómica en Hiroshima, ninguén imagina que pode haber unha bomba atómica que mata a tanta xente. Hasta que non se coñece o que pasou nos campos de concentración, ninguén imagina que a tecnoloxía se utilice para exterminar seres humanos desa forma. Ninguén o imagina. E iso mesmo que está pasando aquí. O sea, de estúpidos nada. O único que ocorre é que non houve capacidade de reacción. É ao revés. É dicir, a frase, o que pasa en Ferrol, o que dice Casares Quiroga, quen o explica ben, despois, é un que era neno daquela. E o explica desde a literatura. É dicir, as bicicletas son para el verano, claro. É dicir, que nos colleu desprevenidos a todos. Ninguén imaginaba algo así. Porque, unha vez máis, o que nos contaron é mentira. O nivel de violencia da transición que vivimos, a maioría de nós, foi infinitamente maior que o nivel de violencia da Segunda República. Esa idea de que tiña que acabar así porque aquilo era terrible, non había máis que mortos, bombas, todo mentira. É todo mentira. E iso sí que o digo categóricamente. E se aquí houbera historiadores dirían que non é verdade. Porque a forza, pero os datos cantan, E González Calleja está xustamente comparando unha cousa coa outra. E os datos cantan. E, sin embargo, están salindo libros que dicen que había unha violencia terrible en pueblos de... Este libro que salió hai pouco de Fernando del Rey Reguillo, ¿no? Había unha violencia terrible no marco da reforma agraria en Ciudad Real. Pois claro, e aquí, en Guillarei, que mataron a 7 porque querían acabar cos foros, e en Oseira, e en Cans, claro que había moita violencia, claro que había explosións de violencia naquela época. Outra cousa é que esas explosións de violencia deran lugar ao que ocorriu despois. Ninguén imaginaba eso. De estúpidos nada. E de cobardes tampouco, Quer dizer que unha guerrilla que dura 20 anos, en fin, hai que ser insensatos máis que cobardes, non? Quer dizer, pasarse pegando tiros desde que te vas ao monte no ano 36 hasta o ano 54 e algúns seguiron. Outra cousa que e xustamente incorporaron a ese apoio a moita xente, sobre todo nos anos despois da Segunda Guerra Mundial, a moitos liberais e a moita xente que se atreveu a dar o paso, e que foron xulgados. Profesores da Universidade de Santiago que sempre foron considerados de dereitas, e que ainda foron expulsados no ano 47. Non. Espero que con isto correxir o error. Gracias á pregunta da compañeira me animo a retomar unha cousiña que deixaches ali atrás sobre o anarquismo, non? Porque se alguén estaba armado e ben armado e parece que as columnas se iban a bon camiño, Durruti e compañía. Resulta que despois esa conversa que te mesmo citabas, non? Falando de Semprún, cando escoitou falar a... como se chamaba? Era Lister. A Lister, non? Entón, bueno, desa parte xa sabemos que hai tamén toneladas de literatura, pero nesta deconstrucción do paradigma franquista-antifranquismo escapaches do anarquismo, non quixeches entrar aí. Non vai a ser que descubramos que do lado do paradigma antifranquista encargáronse dende Lister e compañía de arruinar, verdad, a reacción que falaba a compañeira. Había un pobo que tiña armas. Pero claro, isto non se podía organizar dende Moscú, lóxicamente, non? Eran anarquistas, eran outros. Entón, a esa ceguera que aludía a compañera coa súa pregunta, eso de si éramos parvos. Non, parvos non éramos, claro que non. O que pasa é que fomos traicionados por un lado e polo outro. Esta é a pregunta que che fago. Sí, pero ademais pasa outra cousa dentro dese paradigma. Que se algo levo comprobando desde hai 25 anos, e por eso sempre apreciei moitos traballos de Dionisio,
é que de pronto descubrín, para mí o anarquismo sempre fora un elemento chamativo, non? É dicir, na carreira, fixer algún traballo e tal, me interesaba ese punto de vista, non por, digamos, non porque se pareza moito ao meu, sino tal vez polo contrario, pero me chamaba a atención, non? Polo elemento libertario, digamos, non? É dicir, que non tiña unha antipatía. Pero sempre me chamaba a atención que na explicación canónica, sobre todo da historia económica, curiosamente, non foi onde máis o comprobei. Cando tiñan que explicar por que fracasaba a República, pois estaba claro. Todo se foi ao traste por culpa dos anarquistas. Que foron os únicos que tiveron éxito económico en Barcelona. Pero sí, no, e hai moitos traballos de Gabriel Ransato sobre o tema e decir, que estudian as colectivizacións, decir, efectivamente que eu conoce que son moi interesantes, no? E o asunto dá moito xogo, decir, porque por eso me interesaba, é a primeira vez que hai unha revolución anarquista e a primeira vez, por certo, e aí Dionisio podría dicir moito máis que a min, tamén temos que explicar unha cousa, como hai ministros anarquistas nun goberno. A situación era tan excepcional que ocurre eso. E según dice algún colega norteamericano que conocimos hai pouco, e o propio, podría decirlo Dionisio, ¿no? Pero o camiño do anarquismo era o mismo que había no anarquismo dos Estados Unidos, o mismo que había no anarquismo francés, seguramente no italiano, como se que coutado polo fascismo, que era un camiño máis político, unha dirección distinta, ¿no? O que ocurre é que aquí, digamos, os grandes paganos da memoria foron os anarquistas. O sea, como moitos incorporaron algúns á formación de comisións obreiras, pero como mestres sindicalistas. Nunca entraron nese sindicato porque era do PC. E o vieron desde o primeiro momento e non quixeron saber nada. Pero esa tradición foi coutada. É dicir, 100 anos de tradición anarquista, igual que 100 anos de tradición anticlerical, igual que 100 anos de tradición laica, igual que 100 anos de tradición liberal, simplemente liberal, desapareceron. Os liberais non podían ser culpables. Os anticlericais eran todos, porque eran roxos. E, desde o punto de vista do paradigma antifranquista, era máis fácil botarlle a culpa aos anarquistas, non? Porque, xa se sabe, non eran revoltosos, nunca estaban de acordo con nada, cando tiñan que votar non votaban, cando, en fin, estas cousas, non? Que votaban, os anarquistas votaban sempre votaron. Hoxe tamén, cando os anarquistas votan, gana a esquerda, e se non, gana a dereita. Eso leva ocurrindo desde 1931. Pero efectivamente levaron a culpa. Que estaban preparados? A ver, do relato que levo dito tamén hai que decir que o 1 de maio de 1936 as fotos que se conservan de Ribadeo ou de Monforte, é dicir, aquilo é paramilitar. É dicir, a xente vai uniformada, con milicias, comunistas, anarquistas, que van polo seu lado, e socialistas. Pero hai fotos de Allende no ano 37 en Chile vestido igual. É que é a época, efectivamente. É que é unha época de profundo encadramento e militarización. A FAI chegar a algunhas conclusións respecto do uso da violencia pois a partir do ano 23 en Barcelona e durante a ditadura de Primo de Rivera. E efectivamente tiñan armas, algúns, outros non. Tamén tiñan armas outros. Pero, insisto, se facedes un estudio do mundo rural galego dos anos 10, todo o mundo tiña armas. E se ves os periódicos, ves que a xente iba ás festas con pistola. E pasaban das piñas aos tiros. Non era imposible. Insisto, as cousas que colocalas no seu sitio. O que sí que é verdade é que eles, igual que se ve moi ben agora na última biografía que se lle fixo a Largo Caballero, eles, digamos, estaban máis dispostos a pedir as armas, ¿no? Que o que fan en xullo do 36, en todas partes. O sea, parvos non eran, sabían o que estaba pasando, fixeron unha revolta no 34, unha revolución, en fin, as cousas estaban moi quentes. Cando digo que non esperaban o que iba a pasar, non esperaban que os fusilaran a todos. Non podían imaginar unha cousa así. Nunca se fixera tal cousa. Era a primeira vez que se iba a facer. Esa é a diferencia. E os anarquistas, efectivamente, tiñan unha posición distinta, pero tamén tiñan a forza que tiñan e estaban localizados, e non sei o grado de preparación militar ou, digamos, armada que tiñan. Eso sabe o mellor Dionisio, seguramente. En Galicia existe. Eso era o que eu supoñía, pero non quería falar por ti. En Galicia, sí, en Galicia, claro. Pero se vamos de bravo,
A xente está preparando as tortillas para ir á praia. Hola. A miña interrogante un pouco en relación co tema da memoria e en relación co traballo feito por vostedes. Ao inicio dis que o franquismo é fascismo desde un comenzo, non? Que unha especie de nova paradigma. Nalgúna desas entrevistas que se fai, a xente desa época fálaselle dese termo e non o vai asociar a nada. Non creo, eu algunha fíxena e non asocia absolutamente a nada. E entón, en relación ca pregunta que fai a compañeira, si soa a unha... porque a expresión esta de era algo inesperado, eu creo que eso non é unha explicación histórica, nin do momento. Eu creo que, ao mellor, cando se fala de que o que temos é que contextualizalo máis, contextualizalo externa e internamente. Vimos dun siglo XIX moi longo, e só aludimos aos comenzos do XX, pero ao mellor dunha ou doutra forma, pola evolución nosa, non sei se cabía esperar isto ou non, pero é posible. E eu creo que o de chamalo fascismo ou outra cousa, eu tampouco non sei a que se debe ese intento de adjetivalo 5 anos dunha forma, outros 5 doutra, porque realmente o importante é o que se di de si é ou non unha matanza. É unha matanza. E o de ser fascismo ou non, e se Franco tiña pouca idea, non creo que lera moita novela nin alemana nin italiana. Non sei, cóstame introducilo como fascismo. Bastante, a min do que recordo. E do que ainda leo. Claro. E do que ainda leo e solo ler, Por eso digo. Ben sei. O que pasa é que ti non podes chegar á Guarda a facer as entrevistas e dicirlles a que era fascismo? É imposible. A base é que cando fuche alumno meu non che insistín bastante no asunto, xa vexo. É unha broma que traballo comigo ainda hai pouco. Mira, efectivamente, se ti ese o triunfo da desfascistización ideolóxica do asunto e do proceso. Se alguén chegou á conclusión de que eso non era fascismo, foi a oposición antifranquista a finales dos 60 e principios dos 70. Foron eles os que chegaron á conclusión de que aquelo non era fascismo e que non se podía combatir como fascismo. E eu creo que esa foi unha conclusión, en términos políticos, correcta. Por lo tanto, se falamos hoxe de fascismo para aquela, non o facemos coas persoas de hoxe, nin en términos políticos, nin en términos de memoria, sino en términos históricos. Cando digo que fascismo, me baso en dúas cousas fundamentales. Non hai ningún autor no mundo que trate os fascismos europeos en términos históricos e que non mencione como fascismo español. Ningún relevante. Non hai ningún autor da época, non hai ningún militante de izquierda republicana, ningún político liberal, non hai ninguén, cando repasamos as súas memorias, os seus escritos, as súas cartas, que non fale daquelo como fascismo. Porque era como lle chamaban. Non sabía moi ben o que era, pero ademais é que non é o mismo o fascismo de 1923, insisto, que o fascismo que se chama nacionalsocialismo de 1933, que o fascismo ao que lle chamamos no 47 e no 46 en Nuremberg, despois de todo o que pasou. E non é a mesma memoria que temos hoxe. Entón, claro, chamarlle aquelo fascismo, en términos de franquismo, antifranquismo, nos leva a algo, entre aspas, moi forte, en términos históricos, e que non se lle pode chamar de outra forma. E o dixen antes, nunca o decimos, nunca o dixemos, non está nos manuales, non está nos libros de texto, non está casi nunca. Ti que fuche alumno meu, efectivamente, dedicamos 2 clases a explicar todos os autores e todas as formas distintas que había para chamarlle. Pois eu xa hai algúns anos que cheguei á conclusión
xa eliminei esa parte. Xa non explico eso. O que me interesa é explicar en que medida é fascismo. E dime conta desto en Los Ángeles. É dicir, me invitaron a un congreso a UCLA para falar das políticas da autarquía no Centro de Estudios sobre xenética e historia, e estaban moi interesados ali, xustamente, Dionisio xa sabe, que xa yo tiño contado, ¿no? Estaban moi interesados en comparar as políticas autárquicas e o uso da xenética, igual que hoxe temos esa lógica para o futuro, se alguén utilizou a xenética, despois do redescubrimento das leis de Mendel, foron precisamente as tecnocracias fascistas, ¿no? En Italia e en Alemania, incluso dunha forma perversa que é ben conocida polas súas derivacións. Pois, cando eles desde Los Ángeles miran para Europa e dicen, a ver, vamos chamar a Italia, Portugal, España e Alemania. É o que queren estudiar, porque son os que tuveron políticas que duraron tempo e que poden ser estudiadas nunha lógica autárquica que era a lógica do fascismo, ademais, desde o punto de vista das políticas económicas. E aí incluían a cuestión do uso da xenética, as súas derivacións, etc. E que visto desde fora non se pode ver de outra forma. Visto desde fora, os anos 30 non se pode ver de outra forma. Outra cousa é que o que hai nos anos 50 seña fascismo. Eu creo que non, claro. É unha herdanza do fascismo. Pero se alguén está negociando cos Estados Unidos para sobrevivir no contexto, e dunha forma inteligente, no contexto da Guerra Fría, pois agocha por onde pode todo o resto do fascismo, non? E iso máis nos anos 60 e desde logo máis nos anos 70. Pero non estou falando do franquismo, estou falando de cal é a lógica do exterminio, da matanza e do holocausto do inicio do golpe de Estado. Eso só se explica no tempo. E máis, tú dices, o importante é a matanza, sí, e para min ni siquiera é importante chamarlle fascismo, é o tempo do fascismo. Esas cousas só pasaron no tempo do fascismo. E na guerra da ex-Yugoslavia. E algunha vez máis. E antes en Armenia. Claro. Sería posible profundizar un pouco máis no concepto que comentabas antes, que tiñas bastante interese sobre a humanidade no medio da masacra, os salvadores? Sí, pero conste que xa dixen que eso partía de unha serie en parte de intuicións, pero bueno, a intuición tamén é a que permite construir hipótesis, non? Incluso na ciencia máis dura, máis... casi te explico nun caso concreto, non? Entón, eu estaba dirixindo unha tese, que era a tese de Ricardo Gurriarán, sobre a Universidade de Santiago. En fin, unha persona que é militante política, militante sindical, e que de pronto me chama un día nun intercambio e me dice, mira, pero isto non pode ser. Aquí, en todas as universidades donde triunfou o golpe, fusilaron a alguén. En Granada o reitor, en Zaragoza a un montón de catedráticos, en Oviedo o reitor, que era fillo de Clarín, e en Santiago non fusilan a ninguén. E eu, claro, eu dixen, a ver, e iso que pasa, é malo? Claro, porque na lógica do franquismo e antifranquismo, se non fusilaron a ninguén, é porque estaban de acordo. Non hai máis dúbida. Cambia o punto de vista, indaga de outra forma. Non te quedes con que a existencia de morte significa que se é contrario, e a existencia de non morte e de non fusilamento significa que eran adeptos. Complexiza un pouco máis o asunto e tal. E efectivamente, que atopou? Pois atopou unha resistencia increíble, corporativa, no mellor sentido da palabra, para evitar que fusilaran a ninguén. Solo cambiaron de reitor 3 veces, en poucos meses. Lles insistían do colexio de médicos, que estaba controlado, ese sí, por un falanxista, que lle señalaran os culpables, aos roxos, aos republicanos. Ali estaba o fillo de Giral. O sea, había fillos de dirixentes republicanos, fillos de ministros, que eran catedráticos e profesores. Bueno, pois só emitían, digamos, informes negativos dos que estaban fora. Dos
que estaban nun congreso en Suecia, de outro que estaba en Madrid, porque claro, algún tiñan que emitir. Bueno, pues, detrás de eso había unos mecanismos que se ven perfectamente, justamente de evitar que esa animalada que está ocurrindo e que está pasando en Santiago lles afecte. Claro, podemos decir, bueno, eran unha elite, era unha corporación, autoprotexíanse, sí, é verdade. Pero fixeronlo, e conseguironlo. Pero o mesmo fan en Chantada. É dicir, cando un ve os mapas, ve que hai sitios onde non matan xente. E por qué? Ou matan moita menos, por qué? E noutros matan moita máis. Por qué? Bueno, pois na medida que vas indagando e vas profundizando, vas atopando algunha explicación. Bueno, pois, por exemplo, na comarca de Chantada, onde o agrarismo fora fortísimo, ¿no? E a presencia, a loita pola propiedade da terra, os mítines antiforistas, as organizacións agrarias societarias para conseguir a propiedade nos anos 10, nos anos 20 e antes, xenerar moito conflicto social. Sin embargo, bueno, funcionaron mecanismos de defensa. E, en fin, podría seguirche, pero claro, tanta fragmentación non dá unha explicación, ¿no? Efectivamente. Un dos problemas que temos os historiadores, si podemos cuantificar, sí, entonces créedelo. Pero se non podemos cuantificar, o nivel da argumentación ten que ser máis demorado, novo e construído de outra forma. Sobre todo porque hai que desfacer unha idea, ¿no? Pero creo que, como, en fin, me alegra máis o que decía Dionisio, calquera que se mergullou no estudio deste asunto, observa, acabo de ler unhas memorias de un señor, que non están publicadas, que foi un dos primeiros 25 secretarios conselleiros do movimento en Madrid, no 39, cando se forma o Consello Nacional do Movimento, por méritos de guerra en Madrid, na quinta columna. Un enxeñeiro un enxeñeiro de ferrocarriles. O sea, todo o seu relato é de como o salva el, os seus amigos da UGT e os seus amigos da CNT, e como el salva aos outros. Todo o tempo está contando eso. Unhas memorias feitas para el, O sea, se chama, pues eso, o meu libro da guerra para a familia. E ademais é verdade. É dicir, me consta e teño contraste para decir que é así, ¿no? É dicir, incluso porque familiarmente o meu avó que tuvo que fuxir nunha lancha tuvo relación con él e era unha persona que acabou sendo do Consello Nacional do Movimento e que colaboraba co Sindicato de Oficios Varios de Rinlo para facer unha biblioteca popular circulante en febreiro do 36. Bueno, porque eso era normal. O normal era o outro. En fin, podría darche moitos máis exemplos, pero efectivamente fun construindo a partir de traballos diversos, e algúns que ni siquiera son meus, e agora, bueno, estou traballando aí con dúas memorias, e espero aí poder demostrar un pouco mellor, ¿no? Dúas memorias de dúas mulleres que non son militantes, non son políticas, non son fillas dun catedrático de universidade, unha pasou a guerra en Galicia e a irmá pasou a guerra en Madrid. E as dúas, que como son mulleres e como non son lister, non teñen que xustificar posicións políticas, nin teñen posición política, e teñen posición intelectual, e teñen unha posición humana, estudiaron na Institución Libre de Enseñanza, son cultísimas, escriben de maravilla, e o que transmiten é eso, que unha nun lado e outra no outro, unha, e máis, estaba no Tribunal Superior de Xustiza de Madrid, co fiscal dos procesos da xente que mandaban á cadea, da xente que iban a fusilar, con amigos que estuveron en Paracuellos, e ela estuvo ali todo o tempo, bueno, pues, e cando cae Madrid, ela non era da quinta columna, senón todo o contrario. Bueno, pois, eu espero que ese relato de dúas mulleres, que son elas que non contan, me sirva para, digamos, exemplificar en que medida a vontade de salvación, ¿no? de intervención humanitaria, se lle pode chamar así, frente á barbarie, foi máis dominante do que o franquismo nos fixo pensar. Sí, hola, quería, Lorenzo, primeiro recordar que tuvisteis unha intervención moi sentida polos portugueses en Monzao no Brao, Dionisio e ti, de como aqueles traballadores portugueses inmigrantes que traballaban na raya e que foron algúns masacrados e conseguisteis convencernos a todos que non houbo ninguna discriminación por razón de nacionalidade, senón que caeron como caeron outros de Ribadeo ou de Chantada.
O que me interesa é a outra banda, decir, a raya para baixo. Hai unha serie de... Bueno, teño algún testimonio, eu son da Mariña tamén, teño algún testimonio da Mariña de xente que non se queixaba, decía curiosamente que pasaba xente extraña, estou falando dos anos 40, pola costa, baixando e que non sabían a onde iban, pero que resultaba extraño, falaba unha lingua moi rara, ao final podía ser polaco, podía ser medio un dialecto alemán, etc. Entonces, ahora últimamente, os historiadores parece que estáis descubrindo que houve unha gran trayectoria dos alemanes ou dos xudeos que estaban en París e que baixaron para baixo e unha das maneiras de entrar camiño de Lisboa para fuxir para América era pasar por aquí. Entonces, conocemos o tema das Irmás Touzas e algunha cousa máis, pero quería saber se hai un estudio profundo, cuantificado, de como esa humanidade que falaba a miña compañeira podía tamén despois, o cual demostraría que entonces, se somos humanos despois da guerra, igual éramos tamén durante a guerra. Pero, se se pode cuantificar esa axuda aos xudeos para ser liberados no Porto da Libertad, que era Lisboa, claro. Gracias. Que eu saiba, non. E aquí tamén, como estou un traballo en equipa, justamente Dionisio está traballando, vai sacar agora un libro en parte sobre estes asuntos e sobre Portugal e os portugueses aquí, e el coñece, como sabe, moi ben ese tema. Eu coñezo menos. O que si sei, efectivamente, é que había unha rede e unha canle de fuga que funciona durante a guerra, que eu creo que funciona xa desde antes, é dicir, que é posible que se empece a montar, se eres da Mariña, os fillos de Doña Eudosia, supoño que sabes quen eran, metidos nun maleteiro dun coche, un deles, o que corría máis risco, escapou por Portugal, derribadeo no ano 36, e como eles moitos máis, quer dizer que esa vía de saída pola dictadura portuguesa, que era máis blanda, estuvo sempre presente, porque tamén era máis plural, había máis elementos de referencia, etc. E sí que funcionou, e o caso das Irmás Touza é conocido. E a min, desde logo, en fin, eu tuve a honra de estar co presidente da República de Cabo Verde, e justamente me contaba que ele estudaba en Lisboa no ano 61, e que cando principiou a guerra de liberación en Angola, Mozambique, Cabo Verde e Guiné, todos os estudantes que estaban implicados no asunto fuxiron, saliron todos á vez e utilizaron, el así mo contou, e utilizarmos unha antiga vía de fuxida que atravesaba o Miño e nos levaba hasta Francia por Irún, que esa da que ti tes referencia e que posiblemente estaba implicada tamén, digamos, tiña que ver coas Irmás Touza, non? Hola. Non sei se Dionisio... Seguro que ele pode decir algo máis. Sí, bueno, non hai un traballo sobre esa cuestión, vamos, contundente, e ademais ollando o que é a raya seca e a raya mollada, non? O que pasa é que si sabemos xa desde o golpe militar que hai múltiples zonas de redes de evasión. Se me ocurre, na zona da Agudiña, na zona de Tameirón, na zona do Cambedo, o Imbra, o Cambedo, a zona de Castro Laboreiro, son infinitas, son moitísimas redes que moitas veces se, digamos, incardinan coas propias redes de contrabando por toda unha serie de circunstancias que non cueste decirlo aquí. Pero cando falamos de humanidade, efectivamente, moita xente estuvo implicada en ese tipo de redes de evasión, pero sobre todo sempre gustaría, só decir unha palabra nada máis, porque é unha cuestión desto, de que a humanidade onde sí se deu unha maneira realmente extraordinaria foron nas aldeas do norte de Portugal, onde centos e centos de persoas estiveron moito tempo ali, agachadas, primeiro os fusidos e posteriormente na guerrilla, con un alto, isto sí que é moi descoñecido mesmo por portugueses, un altísimo custo represivo, en este caso por parte da ditadura salazarista, contra estos veciños solidarios.
Unha parte dos que participaron nesa rede, por certo, hasta onde vou sabendo, ainda que non hai nada estudiado, eran cuáqueros. Cuáqueros. Sí, un desacordo con a cousa que decías antes, probablemente só de matiz, pero bueno. Cando falas de que o réxime franquista é fascista hasta o ano 45, que no ano 59 non se pode chamar fascista, bueno, entendo que eso habería que matizalo moito. Unha cousa é que os partidos que están levando a oposición nos anos 60 e 70 entendan que non se poden enfrentar a iso como se fose un movimento fascista, porque agora os mecanismos son outros, xa non hai unha represión aberta, hai un montón de poboación que admitiu ou que o gran éxito do franquismo efectivamente ocorre nos anos 50 e principio dos 60, o de venderle a todo o mundo que aquilo é o normal. Pero o feito de que se cambien as formas, que o réxime se lave a cara e non lle queda máis remedio, que en vez de chamarse pois Falanxe Española, que lo se chame Movimento Nacional, etc., non quere decir que toda unha serie de elementos básicos do Estado que siguen sendo fascistas non pervivan hasta o último día, incluído o feito de que o primeiro presidente democrático sexa o último secretario xeral do movimento. E non estou dicindo isto porque Suárez fora particularmente fascista. Digo, vivía nun réxime no que se tiña que adaptar a iso. Digo, o interesante é que toda unha serie de características que consideramos arquetípicas dun réxime fascista, como, pois isto, o encuadramento da mocidade, as asociacións de mulleres que podemos ver na Alemania nazi, siguen existindo en España con máis ou con menos importancia hasta o final. E mesmo ti citabas ao principio esa nosa idea de a política é moi mala, os políticos tal, a antipolítica, que de feito ven heredada do propio que chamamos fascismo sociolóxico. Bueno, franquismo. Sí, no, vamos, se pode discutir, pero acepto os matices perfectamente. Só unha cousa, matizando o que ti dixeche tamén, dices, a poboación admite. Outro dos triunfos do franquismo é darnos a entender que a poboación admitiu. Eso está moi ben nos debates do Partido Comunista entre Claudín, Semprún, xa nos anos 50, aí está ben ese asunto. A poboación non admite, a poboación vive. E hai que ter un punto de vista, por eso me interesa o punto de vista das mulleres que non son militantes políticas, porque teñen un punto de vista doméstico. Si tens que educar os teus fillos, si tens que atender a túa casa, si tens que sacar 6 fillos adiante, e si tens que vivir, tens que vivir. Eso, ainda que quedase un pouco vulgar decilo, está moi ben explicado na serie esta de Cuéntame, onde que vos pareza unha chorrada. A xente ten que vivir, e se ten que vivir, ademais, pode loitar, sí, pero loitan os rapaces novos. É dicir, os pais de familia e as mães de familia loitan con moita dificultade. E cando pasan 20 anos e aquelo non cae, non hai que nomenee, pois as reflexións que se fan nos anos 50 en todas partes son moi parecidas. E aí está, eu poñía aquí, ainda que non o desenvolvín, a política de reconciliación nacional. Que é a política de reconciliación nacional do ano 56? A constatación da derrota. Isto xa non pode volver atrás a ver como cambiamos, como viramos, como cambiamos o muro. Aceptamos que fomos derrotados e polo menos reconciliémonos. E quen utiliza a política de reconciliación nacional? Quen non la bota hoxe á cara? Son Pío Cabanillas e Suárez os que 20 anos despois dicen utilicemos esa política, reconciliémonos. E iso é amnistía. Ese é o gran triunfo da política de reconciliación nacional. Non estou xudgando, estou describindo, e a mellor me equivoco, pero esa é a cuestión. Pero non pensemos que a xente admitía. Dicir, outros traballos que dirixín, e non é un traballo meu, pero está aí, e acaba de publicarse máis unha parte en Valencia, na Universidade de Valencia, é sobre a resistencia na Galicia rural ao franquismo. Pois claro que hai moita resistencia na Galicia rural ao franquismo. Outra cosa que, solo para entendela, hai que vela desde as armas do débil de Scott, a resistencia dos de abaixo, e desde o punto de vista de E.P. Thompson. Entón sí que ves que a xente está... Pero non está resistindo políticamente o franquismo, está resistindo as consecuencias do franquismo. Eso Castrelo de Miño, tan importante para a oposición política. É dicir, a xente xa, despois de Porto Marín e despois das Conchas, é dicir, aquelo xa empeza a chegar, xa hai capacidade para resistir, non? E que se note, incluso que os políticos, os que fan política, os que a oposición antifranquista, hasta se aproxime a eles. A Porto Morín non foi ninguén, pelexáronse eles solos. A Castrelo do Miño, 3 anos despois, sí. Claro que a xente resistía. Non asumamos nunca esa idea de que a xente aceptaba. A xente non aceptaba.
E hai algo que explicou unha vez Fortes, que sempre levamos alguén á clase que viviu, e xa que estou en Pontevedra por se me acordo, non? E el decía que é moi significativo respecto de, aceptando os teus matices, nos anos 50, na Academia de Zaragoza, ali ninguén cantaba o Cara ao Sol. Católicos, sí, moitos. Todo, curas para un lado, curas para outro, cruces, pero o Cara ao Sol non. Cando el, nos anos 70, volve a pasar por Zaragoza, creo que é, ou en outro sitio, se asombra, antes da súa caída, asómbrase de que nos cuarteles volves a cantar o Cara ao Sol. Eso non era algo normal nos anos 50 para él. Efectivamente, claro que o fascismo chega hasta o final. Hai, digamos, unha resiliencia considerable que cando ten que volver a salir, sae. Nos anos 50 non facía falta, e nos anos 60 tampouco, porque, además, Beatles e Yugo e Flechas é un pouco complicado casalo. Cando as cousas se poñen duras, volve a sair, claro que volve a sair. E sale hasta o 81. Bueno, xa me fixestes traballar bastante, non? Creo que xa... Bueno, gracias a todos e ás 8 hai a seguinte conferencia.